O golpe do 36 causou unha fonda ferida na traxectoria vital doutro ilustre sadense, de Manuel Lugrís Freire, obrigado a afastarse de toda actividade pública tras a sublevación militar. Xornalista, poeta, autor teatral e pioneiro en moitísimas facetas, faleceu na Coruña o pouco de rematar a guerra. Temos connosco a Xavier Campos Villar, filólogo e unha das persoas que máis ten afondado na vida na obra de Lugrís, autor dunha tese sobre a súa narrativa e tamén dunha biografía editada por Galaxia, coincidindo co homenaxe que se lle rendeu co gallo das letras galegas. Que tal, Xavier? Como estás? Benvido. Hola, boa tarde. Estamos falando dun autor que naceu en Sada en 1863 e que non sei se digo ben ao asegurar que veu servindo como nexo de unión, non? Entre os vellos regionalistas e os novos nacionalistas, non? Sí, efectivamente, por circunstancias vitais, Lugrís naceu no mesmo ano no que se publicou Cantares Gallegos, no 1863, a obra, digamos, fundacional da literatura galega moderna, e tivo tamén moita conexión con outros dous grandes autores do Rexurdimento, con Curros e con Pondal. Entón, tamén, por algún xeito, a súa vida vai ser algo longa para o que era a súa época. Para aquela época. Entón, efectivamente, chega e vive plenamente o que foi esa eclosión da cultura galega na época nós. É dicir, el coñece de primeira man a todos os protagonistas dese tempo e participa en toda canta iniciativa cultural hai nas tres primeiras décadas do século XX, non? Iremos agora afondando polo miúdo, non? Ao longo de toda a súa traxectoria. Era un rapaz que seica amante das letras, criado entre libros e membro desa xeración pegada a unha maleta, non? Que probou sorte na emigración como tantos outros, non? Sí, el emigrou para A Habana moi novo, con 20 anos. Un irmán máis vello estaba alá e reclamouno, que era moi habitual entre os emigrantes, non? Partías se tiñas quen chamase por ti, de algún xeito, non? E chamar por ti era pois buscarche un emprego, buscarche onde vivir e todo iso, non? Entón, el marchou con escasos 20 anos, xa a traballar algo aquí, porque tamén por circunstancias familiares tivo que comezar a traballar moi novo, non? Tivo unha escola, uns anos de escola, pero de contado se tivo que poñer a traballar algo así, que sería equivalente a mozo de recados, máis adiante buscouse a vida, vaya. Escribiente, efectivamente. Entón, pois alá tamén seguiu con ese traballo, algo así como contable, como, pois eso, ir levando as contas. E foi autodidacta, claro, é dicir, en Lugrís non temos unha formación universitaria, nin sequera de ensino medio, é dicir, tivo uns anos de escola e despois autodidacta durante toda a súa vida. E en Cuba onde entra en contacto co xornalismo, non? Cando empeza xa a colaborar con distintos medios e acaba fundando aquel primeiro xornal de emigración en galego, non? A Gaita Gallega, non? Teño entendido. Sí, efectivamente, dicías antes que fora pioneiro en moitos ámbitos, tamén no do xornalismo, fundou a Gaita Gallega, bueno, colaborou tamén noutros medios como o Eco de Galicia e demais. Claro, hai que pensar que naquel tempo eran milleiros os galegos e galegas, pero bueno, sobre todo galegos neste caso, que había na Habana, e entón, ante unha colonia tan ampla, pois era máis fácil que un medio tivese certo éxito, atopámoslo moi vencellado ao centro gallego e a toda canta iniciativa cultural xorde do centro gallego, asiste a representacións teatrais, a recitais, a atos benéficos. Era unha persoa que, bueno, pues estaba un dinamizador cultural case, non? Dicíamos que era pioneiro en moitas cousas, non? Fundou o primeiro xornal da emigración en galego, pero tamén será lembrado por ser a primeira persoa, non? Que pregou o noso idioma nun discurso público. Sí, efectivamente, xa de volta, bueno, casi cadrando co cambio de século, tamén, ao chegar aquí, era un espírito inquedo, entón xa se puxo a militar, a organizar e a militar nun partido que se chamaba Liga Gallega, que xurdira aquí a imitación da Liga Catalana, e despois
no sindicalismo agrario. Eran uns anos así bastante convulsos, cando se comezaba a loitar pola redención dos foros, e entón o agrarismo, o movimento agrario, tiña moita forza naquel momento, non? Entón, el participou na creación e vinculouse a un sindicato chamado Solidaridade Gallega, e foi precisamente nunha campaña vencellada a este sindicato en Betanzos, no ano 1908, cando pronuncia ese primeiro discurso público, ese primeiro meeting en galego. En galego. E bueno, seguiu exercendo como orador, sempre se acode á prensa da época, calquera acto no que participaba Lugrís, encomendábanlle un discurso, mandábanlle falar e tal, e sempre se destacaba a súa oratoria, a súa capacidade de de oratoria. uso da palabra. Sí. El ocupou cargos moi relevantes, non? En institucións galegas como a Real Academia Galega, que presidiu as Irmandades da Fala, o Seminario de Estudos Galegos, non? Unha figura imprescindible que ademais traía xa dalá unha boa produción literaria e xornalística, non? Era unha persoa que xa tiña unha traxectoria detrás que lle avalaba, non? Sí, efectivamente, sen que poidamos consideralo como unha primeira figura en calquera dos xéneros, non podemos dicir, pois Lugrís foi o máis destacado poeta, o máis destacado dramaturgo, sí que tocou todos os xéneros, e foi pioneiro en varios deles. De feito, a primeira novela en galego, unha noveliña curta, pero, bueno, novela, ao fin e ao cabo, íntegra, monolingüe en galego, é da Mandel, que é o Penedo do crime, é dicir, antes existía Maxina ou a filla espuria, pero en Maxina hai un bilingüismo moi claro, é dicir, os personaxes de clase alta expresanse en castelán, os de clase máis baixa, labregos, criadas e demais, fano en galego, non? Certo. Entón, para chegar a unha obra monolingüe temos que ir a esta de Lugrís, tamén o teatro galego, que ata a chegada de Lugrís fora en verso, pois coa obra A Ponte, el inaugura o teatro galego en prosa, na poesía, pois, tamén ten obras, sobre todo a última, Noitebras, pois, Soidades, que, bueno, aceptables. Se falamos un pouco do seu compromiso político, sei que viviu con fervor a chegada da Segunda República, non? Sí, el era unha persoa republicana convencida. Se lemos a súa narrativa, pois veremos que hai algún texto que el case podemos dicir autobiográfico, non? Da chegada da Primeira República, que colle el como neno de escola. Entón, describe a ilusión coa que se vive ese momento, e despois xa a chegada da Segunda República xa o colle como unha persoa xa madura, xa casi podemos decir un vello, non? Sí, pero, certo. con todo, acode ao Concello da Coruña a colocar a bandeira tricolor xusto cando se proclama a Segunda República. El participou tamén da redacción dos estatutos, non? Do Partido Galeguista e tamén implicouse moito no que foi o anteproxecto do estatuto, non? Da autonomía de Galicia. Efectivamente, para ser xa unha persoa bastante tan maior, na altura, pois tivo... Non paraba de traballar. Non paraba, foi un traballador incansable toda a súa vida. Estivo xunto con Bóveda redactando ese anteproxecto de estatuto que, a fin de contas, acabouse aprobando pouco antes do estourido da Guerra Civil no 36, é dicir que debémoslle moitas cousas en moitos ámbitos a Lugrís, non? Eu penso que foi durante moito tempo unha figura esquecida, que permaneceu aí nun segundo plano. Sí, claro, non chega á categoría poética de ningún dos tres grandes do Rexurdimento, nin é un narrador tan excelso
como os grandes da época nós, ningún dramaturgo excepcional, pero, bueno, tocou todos os paus, e ese compromiso, ese traballo, pois é algo, un mérito que ten durante toda a súa vida. Claro, teño lido por aí, non sei se é verdade, que Suárez Picallo dixo que aquel 28 de xuño do 36 en que Lugrís depositou nas urnas o seu voto favorable ao estatuto, creo que se botou a chorar e dixo, bueno, agora xa podo morrer. Sí, é unha das anécdotas que se contan del, porque, bueno, reflectía o que foi o seu proxecto vital, non? Ele estivo en toda canta iniciativa houbo, política e cultural tamén, entón, con iso vía culminada a súa aspiración, que era a de dotar a Galicia e dotar o pobo galego pois dunha ferramenta que permitiría, ao final, acabou sendo un fiasco por culpa do levantamento fascista, non? Pero claro, era a culminación do seu proxecto vital. Claro, co estourido do golpe todos eses proxectos dos que estamos a falar, claro, saltan polos aires e Lugrís séntese ameazado, non? Séntese, eu creo que non foron a por Lugrís porque xa o vían como un vello que pouco podía molestar, así de claro, non? Pero séntese ameazado, claro, cheganlle noticias de que algúns dos que foran compañeiros del de proxecto, o propio Bóveda, co que estivera traballando man a man, pois é fusilado na Caíra en Pontevedra, outros máis cos que coñecera, cos que colaborara, Roberto Blanco Torres, Xaime Quintanilla, ademais, tamén, son fusilados, e outros compañeiros de proxecto teñen que fuxir para o exilio para salvar a vida, e el, no plano máis persoal, pois ve como dous dos fillos están combatendo na guerra, é dicir, Secundino e Urbano, que despois sería o famoso pintor, non? Urbano Lugrís, pois por circunstancias vitais, un está no 5º Rexemento na fronte en Madrid e o outro está no bando nacional. Entón, xa te imaginas a anguria que ten que representar iso para calquera pai ou para calquera familia neste caso, non? Claro, entraríamos entón nunha etapa, supoño, moi introspectiva e de afastamento de toda a actividade pública, non? Total. El, entre que xa estaba enfermo, é dicir, no ano 35 renuncia á presidencia da Real Academia Galega por motivos de enfermidade, e a guerra, pois, pasou recluído na súa casa, contase que o que lle daba algo de acougo, algo de tranquilidade, era a negra sombra no piano que tocaba a súa muller, Pura González Varela. Bueno, tamén a súa casa chegaban os ecos dos fusilamentos que se producían no Campo da Rata e onde a Torre de Hércules da Coruña, e, bueno, escoitaba iso, pois, anguriado e desesperado, non? E así remata a súa vida no ano 1940, sin ver realidade, pois esa ilusión, non? Dese fin dese conflito e o regreso á paz a Galiza, non? Sí. Bueno, como a tantos outros do seu tempo, non? Puxérono todo, deron toda a súa vida por ese proxecto colectivo e acabaron vendo como ese proxecto acababa esnaquizado. Pois así foi a vida de Manuel Lugrís Freire, esta persoa pioneira que abriu tantos camiños e que viviu tamén a represión como todos os seus contemporáneos. Moitísimas grazas, Xavier Campos, por axudarnos a chegarnos á figura de Manuel Lugrís. Foi un placer esta clase maxistral. Bueno, pois para min tamén foi un placer e nada, darte moito ánimo para continuar con este traballo divulgador que faz tanto e tan ben. Moitísimas grazas, unha aperta, Xavier. Vale, unha aperta. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.